O río Natura Momús fíxolle a tradicional ofrenda ao apóstolo. Toda axuda é pouca, sobre todo tendo en conta que o domingo chegou Barcelona. Foi este un día diferente para os xogadores. Pola mañá invocaron protección ao apóstolo e pola tarde unha pachanga que de pouco lle serviu xa verán para preparar o encontro diante do Barça. Día de dúas prazas do Obradoiro. A primeira praza serviu para se achegar á Porta Santa. O equipo encomendouse ao apóstolo pensando na Copa e tamén no Barcelona, serenamente concentrados na fe do esforzo. ¡Ale! ¡No sacáis tan dormidos, coño! ¡Vamos! Calembranza daquela vitoria sobre o Barcelona do ano pasado na casa, o botafumeiro espertou a atención dos deportistas que van voando ata o partido do domingo. Semellan preparados, preguntamos yo a Imantas Vencius, ese lituano seducido pola catedral. Yes, we are ready. We have the time ready. Transmite seguridade e iso que se vía moi pouco acerto no que cemento nosar, a segunda praza do Obradoiro. Os xogadores, os patrocinadores e os xornalistas mesturáronse para combater nun torneo capaz de facer a Moncho dirixir fotografías e aínda máis, de facer que o de Pontepedriña celebre un erro do seu equipo. Neste día diferente podíase soñar cun futuro e cun pasado con fame de baloncesto. O mítico Tonecho non lle abondaba con ter só un balón. E Moncho volvía a aparecer el mesmo. Venga. ¡Vamos! A temporada pasada contra o Barça, o público prendeuse a mirada e Xavi Pascual saiu con esta cara do sar a outra praza do Obradoiro, a mesma onde o domingo pode xogalo a posto.